Hola, ¿qué tal? Buenas tardes. Manel, Jorge, Susi, Arancha, Olga, Rocío. Estaba aquí coa gata que me estaba enganchando. Benvidos a todas e a todos. Aquí estamos noutro Comer e Falar Live. Comer e Falar Live de fin de semana. Hoxe voltamos a gastronomía. E hoxe voltamos con unha gran protagonista tamén, que seguro que ten moitas cousas que contar. Lucía Freitas, que estará hoxe connosco. Hola Manel, hola Inés, que tal, como estamos? Decía que estaremos con Lucía Freitas, como sabedes, a Tafona de aquí en Santiago de Compostela, vai Lucía Freitas, Lume Santiago, Estrela Michelin, un percorrido enorme e importante. E en todo caso, unha historia que intentaremos conoceros aquí un poquinho e disfrutar un poquinho con ela, pois con esas historias. Hola Conchi, benvida tamén, como estamos? Outra cousa, temos hoxe concurso. Hoxe sorteamos, como sabedes, a peza de artesanía artesanía do Caurel, vale? De Lucía Sebane. Será o que sortearemos hoxe coa persoaxe que nos trouxe onte Suso Martínez, vale? Para mañán, ca persoaxe que traiga hoxe, sortearemos esa noite para dúas persoas en Casa de Anamá, en Entrecinsa, en Vilariño de Conso. Estou vendo que teño unha melena descomunal, Bueno, eso, que hoxe sortearemos coa persoaxe que traiga, vale? Ese premio de Casa de Anamá en Entrecinsa, en Vilariño de Conso, vale? Un lugar maravilloso. Se viche desas fotografías e os vídeos de cando fun a dar o pregón do Entroido de Vilariño, aí podedes ver esa maravillosa casa, espectacular, de verdade. Un paraíso que non... que independentemente que non gañedes mañán, sexa quen gañe mañán, non perdades a oportunidade de ir a disfrutar desa casa e da súa maravillosa xente. Bueno, pois eso, sortearemos. E despois hai unha sorpresa. Hai unha sorpresa para un dos colaboradores do programa. Si queredes saber que sorpresa é, teredes que esperar. En todo caso, será despois da charla. Hola María, hola Suso, hola Marta, como estamos? Digo que, si queredes ver que sorpresa hai para un dos nosos colaboradores, tedes que agardar en algún momento do programa, vale? Bueno, pois eso, unha vez dito todo isto, creo que xa é o momento de que comecemos o noso Comer e Falar Live como ten que ser, que é coa nosa invitada, vale? De hoxe, xa sabedes as vosas preguntas, ides poñendo por aí, iremos transmitíndolas, etcétera, etcétera, vale? O concurso de receitas con miel, siguen chegándonos receitas, vale? Nos las enviades todas a comerefalarsiradio@gmail.com con mel de Galicia, vale? Bueno, hola, qué alegría ver a Cristina Méndez por aí, dende Portugal. Un saúdo, Cristina. Estos días acordámonos de por aquí Pepe Oliveira máis eu, de que fai tempo que non visitamos Portugal. Agardo que pronto podamos voltar a visitar os nosos amigos de Portugal. A nosa querida Cristina Méndez de Turismo de Porto Norte. Mandamos un beco dende aquí, dende Galicia. Hola Merchi, hola María, hola Rocío. Bueno, pois nada, veña, imos ao lío, vale? Imos a chamar a nosa invitada. Bailamos a música do Skype. Ahora. Hola. Buenas tardes, boas tardes. Moi boas, que tal? Aí está. Lucía Freitas, un aplauso para ela, por favor, virtual, eso sí, porque se me pone a aplaudir solamente vas a escoitarme a mí. Estás vendo a miña cociña, benvida a miña cociña. Pero bueno, aquí están os nosos seguidores que, como lles estaba dicindo fai un ratiño, Lucía, calquer pregunta que quieran facer ao longo do programa, que vayan poniendo por aí, eu xa fago chegar. Claro, para eso estamos. Coñecendo como son, van facer casi entrevista a eles, pero bueno, vou a mirar solo de vez en cando, porque senón non sei se serei capaz de facer a entrevista.
Como estás, para empezar? Ben, moi ben, moi ben. Bueno, dentro do ben que se pode estar, mentre xa saúde, pois ben. E a saúde fundamentalmente está ben, non? Está ben, a saúde está ben. E, bueno, teño a sorte de estar na casa dos meus pais, coa horta, co meu neno, entón é unha forma moito máis levadeira de levar esta situación, non? Pilloute co pé cambiado, como a todos isto, non? Sí, a verdade que sí, pero bueno, xa se fai un pouco longo, pero bueno, xa pasei de todas as fases, ao principio era como, claro, é moi o xoque grande, non? Pero bueno, estás na casa, de repente recuperas o tempo co neno que non tive nunca, contacto ca horta de novo, é todo moi bonito, non? Volver a recuperar a familia, non? Pero sí que pasan os días, e bueno, logo ven a etapa da reflexión, da preocupación, de darte conta de que tes unha responsabilidade que moita xente depende de que poida sair desta ou non, e bueno, pasei etapas chungas, parece que non neste tempo, que non foi tanto, pero si, ti mesmo sabes, porque fai un par de semanas que me dixeches para facer esta videochamada e non me sentía con forzas porque non estaba positiva, non? Eu penso que son super positiva e me gusta sempre dar a imaxe do que son. Por eso prefería estar un pouco alonxada de redes e de todo e centrarme un poquinho no que teño. É como un pouco bichiño, non? Cando estou na cociña son moi de cociña, sí. Cando estou na casa son moi da casa tamén, pero bueno. Mira, unha das cousas que estamos falando moito estes días, non? É que ante unha situación evidentemente que é forzada, non? Pero si estamos recuperando certas cousas, todos en xeral, certas cousas que parecía, aínda que non o foran, parecían como secundarias no noso día a día, non? E de repente esas cousas que son as máis esenciais da vida as temos de repente aí o alcance da man, non? E no día a día. É unha sensación estrana, non? E que logo vai a ser difícil, porque eu agora penso, claro, para min antes poder acostar o meu neno era un luxo, non? Era cando tiña ben o paso o servicio, pois me quedaba con el dormindo, levantábame e iba a traballar, que non sempre podía facer, non? Era nos meus días libres e pouco máis. E agora teño todos os días, entón tamén vai a ser un shock o contrario, non? Volver á realidade, a decir, non podes acostar o teu neno todos os días, non? Eso hai que saber digerilo tamén, pero bueno, hai que aproveitar o momento que é este. Eu fago unha reflexión sobre ti, non? E creo que as poucas veces que tivemos oportunidade de sentarnos para facer unha entrevista e charlar un rato, non? Creo que todas sempre foron maravillosas e moi esclarecedoras e moi interesantes por todas as cousas que falábamos, non? E eu creo lembrar que na última vez que falamos, sentados ali na tafona, facendo a entrevista, lembro que che dixen unha cousa na que me vou a reafirmar agora, non? Si isto lle pilla a Lucía de fai 10 anos, toleas. Isto me pilla a Lucía de fai 5 anos. Mira, seguir tan longe, ves? 5 anos. Como persoa, fai 4 anos, o sea, o que tengo meu neno. Estaría moi hundida. Pero económicamente tamén te digo que se isto me pilla antes da estrella, eu xa non podería abrir de novo. O sea, é complicado, non? Eu cando pasou isto, o meu irmán está comigo na empresa e fai un pouco as xestións todas, e fai un pouco de coach, non? Cando as cousas están un pouquiño... E cando eu estaba baixa, me decía que realmente tens que pensar que tes sorte, non? Porque gracias a que conseguiches a estrella, tiveches un ano para fortalecer a túa empresa. Que se vai a ir todo, non? Pois non contes con que vas a ter nada máis, non? Pero gracias a eso espero poder manter a empresa, non? Por lo menos o tempo que estemos pechados podo manter todos os gastos que eso conleva, non? Entón hai que ser sempre positivo, inda que, como che comento, non sempre sei, porque fai nada eu estaba un poquinho máis de capa caída, pero hai que quedarse coa saúde, co que teño aquí, que estou de novo como o pai man a man todos os días na horta, co meu neno toleando, porque é un terrorista, pero bueno, estou todo o día con él, o sea, isto na miña vida non se vai a volver a presentar. Claro. Porque eu traballo as horas que traballo. Sí que é certo que isto tamén me valeu para reflexionar e decir, bueno, a xenda que tiven que fechar, pois tiven que anular 2 viaxes a Xapón, unha a Rusia,
que máis tiña? Tiña unha República Dominicana, dous a Nova York, e moitas veces é unha roda na que non podes parar, porque son viaxes, primeiro que son viaxes moi importantes porque son de traballo, Claro. e segundo porque non podes desaproveitar esas oportunidades, non? Pero sí que é certo que todo eso, todo o que eu fago cando a xente me ve, todo eso o desconto do meu tempo, non? E do tempo para o meu fillo, que é sobre todo o máis importante, porque o meu tempo é o tempo do meu fillo. Claro. Entón, esta parada sí que me fai decir, se realmente me podo permitir, vou a ser máis selectiva. Outra cousa é poderse permitir Claro. ser selectiva, non? Eso é como todo na vida. Pero bueno, a min que me quiten o bailado, non? Eu estou disfrutando moitísimo do meu fillo, do meu pai, da miña horta. Para min hai un cambio, porque evidentemente non é o mesmo. Cando era nena estaba co meu pai na horta, cando comecei a ter un restaurante, casi non lle podía prestar atención á horta, tan só nos meus días libres ou polas tardes que viña a apañar as cousas para o servicio, pero poder estar día a día na horta con meu pai tamén me fai ver que quero tempo para eso. Non quero vivir a horta sen vivila. Efectivamente. É moi diferente. Eu o que che decía naquela entrevista é que tiña diante a Lucía máis serena que recordaba. Sí. O meu fillo ten moita culpa deso. Esa serenidade maravillosa que che trouxo o teu fillo, eu creo que é un elemento tamén fundamental para como asumir e afrontar esta situación, non? Por eso digo, quero decir que encántame ver eso en ti porque notase, ademais, notase un mogollón, e é fantástico, non? Co cual, dentro de toda esta situación, alegrome un montón que estés disfrutando deses dous elementos fundamentais que son o teu neno e o teu pai e esa horta, non? Porque dentro do que cabe, oye, polo menos estás nese punto que o mellor, como decías ti, non podías estar tan preto del en pleno da faena, non? Bueno, como sempre neste programa, eu coñézote, sei máis ou menos a túa historia, a túa trayectoria, pero moita xente da que nos está seguindo aquí pois non a sabe, entón quero sempre facer un pouco de traballo retroactivo, non? Para que a xente coñeza quen é Lucía Freitas. Eu sempre digo que é unha muller brava, unha muller xa que... fun máis, xa fun atrás. Pero non só muller brava de tal, sino de constancia de moitas cousas, non? Pero eu quero que a xente coñeza a esa Lucía dende pequena, non? Que non sei se esa Lucía de pequena xa lle tiraba o tema ou comezou máis tarde. Non, a min me tiraba moito, moitísimo. Eso que sempre me din, cando me fan entrevistas, sempre din, que heredaches o de cociñar da tua nai? Eu digo, non. A miña nai, a frase da miña nai é, se eu poidese alimentarme cunha pastilliña, o sea, para que vexas como é a miña nai de amor pola comida. De feito, agora cando fai pouco fixen tamén unha entrevista e contaba que eu teño un problema porque eu necesito cocinar, pero necesito cociñar todo o día e non teño quen mo coma. En serio? É o colmo dun cociñeiro. Porque comen como paxariños. Eu estou constantemente facendo cosas, agora xa teño que facer unha cousa e deixar desmentalizar un par de días para facer outra, non? Sí, pero bueno, sí que é certo que no meu caso o que me influenciou máis na cociña foi o meu pai. O meu pai é xornalista, xa está, bueno, fai moitos anos que está retirado. Bueno, con el sempre que facía, pois o meu pai tamén é de pueblo, entón foi axudante de panadeiro, facía as masas coa súa nai, sempre tivo horto, entón todo eso mameino moito do meu pai. O meu pai é o que é máis de aldea e a miña nai é máis de Santiago, non? Máis de cidade. Bueno, eu sempre fui unha rapaza super introvertida, moi da miña casa, moi dos meus pais. Entón pasaba as horas cociñando. Acórdome que estaba todo o día vendo Arguiñar, tiña un listín telefónico que cambiei de listín telefónico a recetario. Sí, e non teño por aí. E claro, as fins de semana sempre se enchía a miña casa de xente, teño dous irmáns maiores e viñan os amigos sempre, non? Pois cociñaba para eles. Entón a min, a vida, o meu disfrute diario era poder meterme na cociña e cociñar.
E entón decidiches, imagino, que prepararte para eso. Ti veches claro de que querías dedicarte sempre a eso? Non, No. como profesión non. De feito, todo está escrito, non, nesta vida, pero eu fui moi mala estudiante, fatal. A verdade é que hubo un momento que non sabía moi ben que facer da miña vida, non? Porque precisamente non tiña ninguén da hostelería na miña familia, só a miña bisaboa, pero non cheguei a coñecela. E non sabía moi ben que facer da miña vida. E me acordo que destos que vais... A miña nai traballaba en Telefónica, entón ao vivir na aldea tiñamos que levantarnos ás 10 da mañán para ir a acompañala, para ir con ela, para ir logo ás clases de pasantía, porque eu tiña pasantía todo ano. Todo ano. Na miña casa, sí. Me acordo que unha compañeira súa me dixo, por que non estudias cociña, non? Non me había plantexado estudiar cociña cando era o que me gustaba. Coa túa paixón, e xusto non te plantexabas adicarte a elo, non? Non sei por qué, non me digas por qué, pero non. Sempre quise, cando me preguntaban de nena que querían ser, sempre dixen que xornalista. Pero, bueno, como che digo, que como os estudios non era meu, sí que sempre escribín moitísimo, devorei libros, pero entón era como, non sei, non me plantexei como profesión hasta eso, hasta creo que tiña 18 anos, e foi aos 19 cando fun a facer o examen de acceso ao País Vasco e marchei para ali a estudiar. Tamén polo mesmo, aquí había unha moi boa escola, pero tiña o sono de irme ao País Vasco, porque para min eran os referentes na cociña, non? Estaba Artac, estaba Arguiñano, estaba Subijana na época, e para ali marchei. E fuches para o País Vasco, como foi esa aventura no País Vasco? Pois boa, moi boa, porque eu sempre digo que se non houvese saído do niño, non estaría hoxe aquí. Porque queras que non salir, ter que... Eu, claro, era tan introvertida, claro, que era como un reto para min, non? E de repente, chego de novo ao País Vasco, era como un borrón e unha conta nova. Non era o bichiño raro que non se relacionaba coa xente, non? De repente era a galega que era... como me din a veces pizpireta, non? Que andaba aquí para lá, sempre facendo rir a xente, sempre con meu acento, que creas ou non, o acento algo ali onde imos, pois... Levámolo, así. Tiño, que vas a facer? Entón, sí que é certo que para min ali comezou a crecer outra Lucía, porque era como que podía ser quen quería, non? Porque empezaba de cero. E, bueno, comecei a traballar, eu sempre traballei e estudiei, a verdade é que empecé a traballar con 16 anos, porque o meu irmán tiña un bar en Santiago, e, bueno, pois tocou unha rima ao ombro, e entonces sempre estudiei e traballei. Que non é unha excusa para ser mala estudiante. Efectivamente, Pero, bueno. Quede claro. Pero, bueno. E, bueno, así foi. Entón, estiven ali uns anos, e un gran profesor que tiña me dixo que porque sabía que tiña, sempre tiven a gana de ter o meu propio restaurante, non? Entón, tiña un gran profesor, Joseba, que a día de hoxe o director do centro, que me recomendou irme a unha escola de pastelería, non? Estuve mirando e faloume de Espaisucra, que era a única escola de pastelería de restaurante que existía, e ademais para min era como o sitio por excelencia, non? De pastelería, así como da cociña era o País Vasco, Cataluña era da pastelería, é unha realidade. E ali marchei. E, bueno, logo xa sabes, o resto é periplo de traballar e de facer prácticas en restaurantes gastronómicos e volver á terra con 27 anos. Por cales pasaches, Lucía? Pois estive no Sellé, xusto despois de rematar as miñas clases en Espaisucra xa fun directamente ao Sellé, logo estive en Boío, de Boío marchei para Mugarich, e de Mugarich logo estuve en Notapies. E logo xa marchei a Mallorca, como sempre digo, a facer cartos, e regresei á terra e xa montei chiringuito. Bueno, e ese paso de prácticas por lugares, ademais, con ese nivel, non? Imagino que algún deles marcouche máis que outro, como foi eso para ti? Todos teñen. Tamén é certo que eu sempre supen onde quería ir e por qué. No Sellé era claro que, bueno, a cociña deles me enamoraba, daquela eu
pouco había visto, non? Pero sí que tiven a sorte de ir a comer ali, foi como... E, bueno, sí que é certo que me gustaba moito como era Jordi en pastelería, entón por ali pasei, estive en pastelería, estive tamén en pescados. Logo marchei ao Boío porque tiña un interese especial nas carnes, porque a verdade é que Pepe as traballa moi ben. Logo marchei a Mugaris porque tiña o mundo vegetal máis preto, non? E a súa filosofía e todo, pois, sempre me gustou moito. E, bueno, logo xa fun ao Tapia, xa iba como xefa de pastelería, e logo marchei a Mallorca. Así que todos son un recordiño, non? Eu sempre digo, cando me preguntan rapaces, non podo ir a tal sitio de prácticas, eu sempre digo mesmo, non perdades a ocasión. Claro. Eu, unha vez que me propuxeron ir a un sitio e por medo, dixen que non, por medo, porque era moi xoven. E a verdade é que sempre te queda a espina, sempre. Entón, decide que sí, non? Probade, de todo se aprende, do bo e do malo, non? De todo. Eu aprendín de todos, non só técnica, non? Senón como queres ser, como non queres ser, como que queres na túa cociña, non? E logo, evidentemente, cando ti abres o teu restaurante, eu sempre digo que eres un copia e pega de todos os sitios por onde pasaches, non? Sí, somos o resultado de cada unha das nosas vivencias, non? Ao fin e ao cabo. Sí, pero penso que hasta que un ten unha liña propia nun restaurante, ten que ter un tempo. Claro. E un vai evolucionando, vai madurando, e vai fixando as súas propias bases da súa propia cociña. Esos son anos. É curioso, bueno, o insisto, calquer pregunta que querades facerlle a Lucía, ide poñendo por aí, vale? Agora que xa entramos un poquinho xa en materia, xa podedes ir poñendo as preguntas que querades facerlle a Lucía. É curioso, mirade, eu, Lucía, é destas persoas que teño a sensación de que dende un principio sempre tivo claro onde quería chegar, non? E creo que esa sensación é a que fai que todos os teus pasos na vida profesional sempre foran encamiñados, quero dicir, sempre tiveras claro cal era o teu objetivo, non? Alegrome que vexas así, pero non sempre foi así. Non, pero digo que a pesares seguramente de que hai sempre subidas e baixadas no noso camiño, non? O sea, desafortunadamente ou afortunadamente, a veces digo, non? Eu penso, sí, porque o sea, iso é forte. As caídas son o que se fai... Claro, pero sabes o que me gusta a min? Que a pesar de todo eso, sempre tiveches focalizado de algún xeito o teu objetivo no camiño, non? E eu creo que iso ao final é o que te axuda a cada vez que pegas un peñazo, pois que te levantas e dis ti, non, eu quero chegar ali, non? Eso define moito, non? A túa personalidade e o punto no que estás, non? Bueno, digoche unha cousa, hai moita xente que me di, pois a ver, eu a verdade é que tiven unha trayectoria de todo, tiven, non? Durante 11 anos, tiven un socio, por cousas, pois, rompeuse a sociedade, quedei casi pois, en nada, tive que volver a recuperarme, e sempre me din, que eres moi valiente. Eu lle digo, non son moi valiente. O que pasa é que cando tes un negocio, e non podes coller, facer un buraco no chan e metela, agochar a cabeza. Non podes. Tes que levantarte cada mañá e botarlle o que hai que lle botar, porque tes que pagar todo, tes que seguir mantendo o teu equipo, tes que seguir adiante, non? E incluso nos momentos malos, eu recordo cando rompei a sociedade co meu socio, tiña o meu neno tiña escasamente un mes. Eu teño recordo de que quería fechar. Teño recordo de chorar e decir, non podo. Levaba traballando con él 8 anos, man a man. Era como un neno recén nacido, como vou a poder eu sola? Imposible, non? Eu teño recordo de decir pecho, e de decir ao meu pai, dar un golpe na mesa e decir, non, esperas un ano, e dentro dun ano, se hai que pedir unha hipoteca e pechar todo, para poder pechar todo se pide, punto. O sea, que é moi bonito desde fora, pero a verdade é que eu moitas veces sí que flaquei e dixen, poderei. Que pasa? Que unha vez que che pasa eso, eres capaz de seguir adiante, eu agora, a min non me tumba nin Dios, sabes? Me refiro, a forza que che dá eso, a forza de non sei, por exemplo, cando fixen a apertura en Nova York, poder chegar a facer, cumprir eso, é como, tens que ter moita forza de voluntade, moito traballo e moita seguridade en ti mesmo para chegar
a rematar, non? Porque claro, moi bonito, me acordo cando chegaron os americanos ao meu restaurante, era como sí, digo sí por non decir non, porque que carallo vou facer eu en Nova York? A ver, se o meu inglés é nivel usuario, sabes? E ainda tes nivel usuario, non che quero contar o meu. Bueno, nivel usuario da EGB, do BUP, que daquela che daban inglés en castelán. I am go to the cinema. Sí. E aí me quedo. Entón, claro, o que sexa un reto para ti salir, eso, o que consigues é salir reforzada, non? O sea, verte en pleno Chinatown, co teu traxe de cociñeira, comprando, que sabes que vas a estar cociñando, é como, non hai maior chute. É ser flipante, claro. É que é a hostia. É dicir, hostia, que fai 3 anos iba a pechar. No, que digo? Fai 1 ano e medio antes iba a pechar o restaurante, entendes? Sí. Entón, a vida hai que collela como ven, é moi fácil falar, hai que chorar moito, hai que guerrear moito, hai que pasar moi mal, hai que estar moitas noites sin dormir, pero hai que vivila. Pero moitas veces xa che digo, que é máis o que parece desde fora que o de dentro, xa. A cuestión é que moitas veces non podemos tirar a toalla. Agora mesmo, nesta situación na que nos encontramos, xa que se eu planto e pecho o restaurante, hipoteco a miña vida, dos meus pais, a do meu fillo, a de todo. Xa, non podes. Tens que intentar pensar positivo e ir adiante. Claro. Canto valor e canta influencia ten o teu pai na túa carreira? Moito. Moito, porque ele sempre foi o que non me deixou flaquear, non? O que, sen deixarme, nunca me deixou caer de todo. Bueno, tanto ele como a miña nai, digo meu pai porque quizáis é o que teño moita máis, unha relación máis estreita, claro. Sempre chocamos máis, non? E bueno, non sei, é como que sempre estivemos moi unidos, sempre o que recordo da cociña é con el, o que recordo de ir á plaza é con el, a horta o mesmo. Entón que che digo que o que deu o puño na mesa e dixo non, 1 ano máis é o teu sono, non che deixo que peches, foi o meu pai, non? A miña nai quizáis era como máis derrotista, era como vai a facer ela sola cun fillo, un restaurante solo, todo deudas, todo. Era máis como a min, non? Claro. O meu pai que dixo non, para adiante, sabes? Ti eres consciente de que tes un rol, que non quero falar de roles, non? Pero que ti tes un valor máis alá da túa profesión e do teu traballo, de cando eu falo desa muller brava, de ser exemplo para moitísimas mulleres na cociña, non? Eu imagino que serás consciente de que co tempo converticheste nese referente tamén importante para moitas mulleres deste mundillo da cociña no que son tan importantes e non tan visibles, non? Pero que ademais é que o que somos de verdade persona, o que vale, a vida vale para este, non para cociñar. A ver, claro. O que vale a vida é para poder falar coa xente e inxectarlle enerxía cando non a ten, igual que a mí me fai falta a veces. Falar de que se pode chegar, que hai que loitar, hai que ser positivo na vida, hai que eso todo o que che fai é máis forte a ti, porque estás axudando a xente. Que no meu restaurante poidan traballar mulleres que teño, son todo mulleres de un home na cociña. Sí. Poder darlles a oportunidade de que digan, hostia, non che teño que decir nada, a vaquiña polo que vale, sabes? O sea, fai o que queiras estar, o sea, poder darlle valor a esas mulleres e que cando marchan do meu restaurante partan a pana, entendes? Porque sentirme, en certo modo, joder, que en parte de eso é porque tiveron un espacio onde florecer, claro, non? Claro. Solo hai que darlle espacio a xente para que floreza. Para min é o máis maravilloso que ten esta profesión. Que teña poida ir a un sitio que a xente se pare a escoitarme decir cousas como estas, que non é máis que intentar dar forzas, porque eu nas necesitei, non? Eu tiven que loitar e tiven que seguir adiante. Eu me din a oportunidade a min mesma de ser cociñeira, de ser chef, non? O mellor, se non houvese tido o meu restaurante, non sei, sabes? Non sei, porque a realidade é outra, non? Non sei. Eu creo que se non tiveras o teu restaurante farías este hueco exactamente igual. Sí, unha cousa. Eso se nota. Eu sempre digo unha cousa, cando ven a xente de prácticas, eu me acordo a primeira vez que entrei no Selleo, en Mugarich, que eu tiña
23 anos, era como bum, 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 eu xa, veña, ponemos isto aquí. A xente que ten eso de xo leva, non? Eso se nota. Pero sí que é certo que hai outra xente que ten moitísimo potencial, pero que non está no seu momento. Entón, tes que darlle espacio, darlle valor, o sea, moitas veces, eu que fago no meu equipo? Moitas veces eu me gusta transmitirlle a xente que, cando algo lle sale mal ou algo así, todo o mal que fago eu, que o fixen eu, sabes? Porque é unha maneira de decir, joder, eu fallei 80 veces hasta que puiden, non? Se ti solo fallaches 3, ole por ti. Claro. Mira, o faz mellor que a min. Hai que saber, non sei, para min eso é ser un buen xefe, non? Saber decir, cando as cousas non salen ben, saber apoiar e decir, non pasa nada, a próxima sairá mellor, non? Evidentemente hai casos que, por moitas veces, que a cuarta vez, cando me saco que non lle pon interés, que é outro perfil, non? A xente se lleve moitas veces de lonxe, non? Home, eu creo que hai xente, claro, creo que hai xente a que lle ves vir, non? Sí, sí. E logo tamén levas chascos, eu que sei, xente que pensas que pode dar... Pero moitas veces os chascos solen ser pola xuventude, sabes? Eu moitas veces digo, non vou a falar mal de ninguén que pasou no meu restaurante e non estivo a altura ou aliou ou fixo barbaridades que se teñen feito, porque non é que sexa malo, é que non é o meu momento. O mellor dentro de 5 anos miro para él e diste, ole. Wow, sabes? Pero non era o seu momento cando chego ao teu restaurante. Porque hai xente que ven ao meu restaurante de prácticas e ten 18, 19 anos. Claro. E pensa máis na festa. Ai, as hormonas. Ai, as hormonas. Que eso permíteme que diga, a ver se alguén lle poda axudar, que este aí, que non desperdicien nunca a ocasión de estar nun restaurante de prácticas e estar centrados e facer as cousas ben. Porque nunca se sabe, non? Porque cando encontras un sitio maravilloso para crecer, non podes perder a oportunidade, non? Eu a veces que digo, jolín, pasan rapaces vos, digo, realmente non se dan conta. Igual que eu teño esa amiguiña de un día que dixen que non, e di, Dios, pois, cando miren para atrás e vexan outros restaurantes, e vexan outros xefes, dirán, hostia, a oportunidade que perdín, sabes? Caramba. Pero bueno, eso cando somos xefes nos pasa a todos, eh? Déixame mirar porque hai varios comentarios por aquí. Bueno, di Isabel que Lucía é unha desas galegas con coraxe. Bueno, Alex Veiga aquí aplaude, saca lume, está lá en Noruega de cociñeiro. Hai unha pregunta aquí de Lola Rouco que a vou a deixar para o final deste repaso dos comentarios, porque é moi interesante. Di Inés Carquecía que non hai mal que por ben non veña, que isto nos valga para mellorar en todos os aspectos, é un luxo oírte, Lucía. Que máis? Marta decía por aí, a ver, Miguel Garea pregunta unha cousa da que imos falar despois, non? Porque me pregunta que pensas que é o que máis valoran en Xapón da túa cociña. Despois falaremos desa aventura de Xapón, que eu creo que é unha parte fundamental e elemental da actualidade, non? Bueno, Diego Campos, o barista, di admiración total. Marta Repenica di que hai que faríamos sin a familia. Bego di canta forza nos dan estas persoas como os pais que están aí sempre para apoiarnos. Bueno, hai varias preguntas. Primeiro vou a de Lola Rouco, porque que estrategia utiliza Lucía Freitas para manexar o estrés? Teño tamén interese eu. Quito ervas. É verdad. Vou á horta, e ten taburetiño, sento no taburete e empezo. Tas. E como ervas hai a barrer, o estrés queda ali. De verdad, probade, de verdad. Porque aparte é super gratificante, porque logo ves como vas limpando os bancais e tal, é super gratificante, a verdad que sí. Bueno, pois sí. Aí tedes a estrategia de Lucía é quitar ervas, vale? Un tema importante. Deixame ver se hai algunha máis por aquí, que non quero que me quede. Me pregunta Arancha que significa o nome Marta no teu día a día. Marta é a miña man dereita. Bueno, ademais, mira, se de algo me valiu isto polo que estamos pasando, é para darme conta do equipo que teño. Bueno, que xa o sabía, non? Pero non hai palabras, sabes? Non hai palabras. Porque temos un chat de grupo e, bueno, estamos todos xuntos e a verdade é que non sei como explicarlo. Non hai palabras. Para min,
o que máis boto de menos son a eles, non? Porque é unha convivencia diaria, e a verdade é que nos levamos todos moi ben, nos queremos moito, moito, moito. Aunque sona moi repipe, a verdade é que eu penso que nun equipo ten que haber moito amor. E no noso o hai, non? Non volvas a decir que sona repipi, Repipe. que é necesario que haxa amor entre as persoas, porque é así. O sea, é así, e é a realidade. E eu creo que forma un dos elementos que son eixes de calquer equipo, é que haxa ese amor, esa admiración, ese respeto mutuo, que eu creo que son elementos fundamentais para formar un equipo. Non sona para nada repipi, todo o contrario, creo que é maravilloso que se poda decir eso do teu equipo. Eu creo que é unha das cousas máis bonitas que pode haber, Sen dúbida. Sí, a verdade é que nós temos esa sorte, xa che digo que traballar así é moi bo, é moi bonito, moi bonito. A verdade que sí. Mira, teño moita xente bonita no meu equipo. Isto me está emocionando, imagínate, pero porque creo moito neses aspectos, non? Nos aspectos máis humanos. Para que unha máquina funcione, unha máquina de persoas funcione, necesita os aspectos humanos, que son os que nos diferencian e nos definen ante as máquinas, non? E creo que é importante. Mira, Mónica Cernadas, que é mestra de hostelería, decía que gracias a vos por acoller os alumnos e darlles esa primeira oportunidade, que é fundamental, non? Porque todos fuchedes tamén antes Lucías, Fanny Veiga di ole Lucía, que máis? Estou tentando para que non me quede que é un exemplo para moitas mulleres, nela seguro que se están fixando moitas das que comezan, estou convencido, e así xo decía eu precisamente fai un momento. Decía Lola Rouco que gracias que eres moi grande, Conchi completamente de acordo co das ervas, di que ela tamén lle relaxa un montón, o sea que se ve que é un método utilizado habitualmente. Miguel Ángel Ríos, outro cociñeiro tamén, que para moitos homes tamén eres admirable, alo menos para él, que é un gran admirador teu, todo carácter, unha muller galega de raíz, sempre leva a Galicia en todo o que fai, cociña, vestir, artesanía, nos Esther Ordóñez de Mel de Galicia. Bueno, que se me están empezando a acumular aquí o chollo, isto non pode ser. Por certo, Mel de Galicia, ca que ti tes colaborado moito, Artesanía de Galicia, coa gran Elena Fabeiro e todo o equipo de Artesanía de Galicia, que lles mando un bico tamén moi grande dende aquí, sempre estás aí en todo, non? Antes de entrar en toda esa actualidade, en todo eso que faz, facía unha pregunta a Emilio antes, que era, porque mencionabas Tomiño, non? Tomiño que foi unha desas sorpresas para todos, non só para ti, imagino, sino para todos os que de repente descubrimos, oye, que Lucía, que hasta pensamos que Lucía marchaba para Nova York, imagínate. Un tempo que se dixo, sí, non para nada. Pero que tal a aventura de Tomiño? Pregunta precisamente Emilio Vila, está preguntando que tal o proxecto de Tomiño lá en Nova York. Pois o proxecto foi moi gratificante para min polo feito eso de decir, plantexar un reto así nun momento vital moi duro, porque foi xusto a un mes de romper relación profesional co meu socio, un bebé de mes, entón para min foi un momento de decir un tren que o collía, non? Ao principio, cando xurdiu, foi como un pouco, acordome que tiña pois cando marchou o meu socio, tiña dúas persoas comigo na cociña, Fran e outra rapaza que agora está en Culler de Pau, Laura. A verdade é que eles mesmos, que tiñan 20 e pico anos, eran os que me animaban a min. Eu decía, pero que vou facer con un baño? Por favor, se teño un restaurante que non sei nin completar adiante, non? O sea, nada. Me acordo que aparte como se alinearon as estrelas, non? Porque o sono de Fran sempre foi vivir en Nova York. E me decía, que vou eu? Pero Fran, como vas ir ti? Se cagas, non fai un ano que saliches da escola, como vas ir ti ali? Pero sí que é certo que Fran foi un dos maiores instigadores e o que máis ánimos me deu, porque tamén era o seu sono, non? Poder viaxar a Nova York. Tamén era unha facilidade para min, porque non só tiña que diseñar a cociña e a carta, senón que tiña que levar alguén do meu equipo para ali, non? Claro. Entón, para min foi eso. Acordo que a veces tardaba o americano, que tardaba tempo en chamar, e decíamos para nos, isto foi unha colada. Foi un xo, xa se botou para atrás.
E cada vez que chamaba e tardaba, estábamos acojonados. Era como, non podía ser certo, tío, como, sabes? Tiña a imaxe que non se me olvidará na vida. No avión, Fran máis eu, camino a Nova York. A primeira viaxe que fixemos que foi para ver os restaurantes españoles que por allí, ver o produto, todos os proveedores, e me acordo que estábamos no avión así, nos miramos e dixemos que marcamos para Nova York, sabes? Como, non podíamos creernos, non? Por eso te digo que foi todo moi gratificante. Todas esas pequenas cousas son as que che reforzan. Claro. Pois a apertura foi... Bueno, a apertura exacta eu non puiden estar porque xusto estaba coas obras da Tafona e tiña que abrir a Tafona, ou sea, se foron atrasamos, non me acordo, case un ano en Nova York. E claro, polo medio eu decidín botar todo no lume e decir, ala, vou a renovar a Tafona e vou a cumprir o meu soño, era ter un restaurante de mesas con mantel. Entón, collín, bueno, botei un farol, sempre digo que eu daquela non tiña nada, pero nada, de nada. Tiña creo que había saído no periódico que iba a abrir en Nova York, aí me plantei co banco e demais a decir, bueno, ¿qué? A ver, hai perneda. ¿Soltamos la gallina ou non? E que fun co meu irmán, eu estaba así. Eu fun co meu irmán que máis botaba pa diante. Claro. O meu irmán foi que dixe, bueno, a miña irmán va a ganar unha estrella Michelin. Necesitamos colaboración. ¡Hostia! Entón foi como Alhambra se prestou a axudarnos, fixose patrocinador meu, sí. E como por un banco me dixo, bueno, ven, creemos no teu proxecto. E ali foi que me embarquei. Bueno, e agora o que creo no teu proxecto estará frotando as mans, Cuidado. Bueno, agora non, agora aquí. Bueno, pero xa me entendes. Pero sí, agora salen moitos amigos, a verdade que sí, pero bueno. Pero, entón foi así, logo fixemos outra viaxe máis para facer a carta e demais, e logo voltei en 2 ocasións máis. E a verdade é que todas foron moi gratificantes, porque sí, porque ademais, mira, a última que fixen, eu tiña medo que, claro, Fran xa estaba, porque Fran para conseguir os papéis tivo que volver aquí, porque estivo tempo perdido, tivo que volver para arranxar todo, casi estuvo un ano aquí, non? Entón, unha viaxe que eu fixe para facer un cambio de carta e levaba tempo Fran sin estar. E o meu medo era decir, bueno, sabe Dios, sabe, da carta que fixen, sabe Dios o que fan agora. Pero a verdade é que me sorprendeu un montón, porque pequenos detalles que eu puña nas receitas, todos os cociñeiros, sabes? Un amor, unha delicadeza, decir, sabes, me emocionaba hasta a mí. Lles din as gracias de decir, gracias por seguir facendo tan ben as miñas recetas, sabes? Porque non sei, porque o fácil moitas veces atopas con alguén que empezan a cambiar, bueno, pero non, sabes, era como, eso para min, a verdade é que foi moi ilusionante, non? Ver xente que a mí non me coñecía, pero que facía as miñas receitas e as levaba como eu había dito que había que facelas, non? Así que moi gratificante. E bueno, agora iba a ir en 2 ocasións máis a Nova York, que tiña pechados 2 eventos, non en Tomiño, pero sí que iba a aproveitar para pasarme por ali e estar co equipo, comer ali. Que bueno, imagino que nesta situación actual, ali tamén en Nova York, que é a cidade máis afectada, todo o estado de Nova York, o máis afectado polo tema do coronavirus, tamén estarán as cousas complicadas agora mesmo ali, non? Ali están as cousas complicadas e, bueno, a ver, hai moitos que teñen Fran agora ten a súa axuda e demais, pero claro, ali hai moita xente que o problema de Nova York é que a xente vive non o día, a semana, sabes? Porque cobran a semana e a verdade é que esa forma de vida non hai tanta costume de aforrar. Os que son de alí, os que non sei. Entón, sí que a xente ali o está pasando moi mal. Os camareiros o que viven tamén é das propinas, non teñen un fixo moi elevado, entón, a verdade é que ali sí que ten que ser moi duro, porque a xente eso non vive pensando en mañá, non? Moitos porque tampouco poden, porque é unha vida moi cara e bueno, non fixen tanta vida por Nova York, pero eu sempre que falaba con Fran me decía, bueno, aquí para ir a un restaurante pois tens que aforrar un mes para ir a un restaurante bo, non? Entón, claro, é difícil, aparte que foi unha inversión grande para a familia, bueno,
vailles a costar. Pero bueno, sí que é certo que eles, por exemplo, hasta fixeron unha especie de, non sei moi ben como ser en inglés, para recaudar fondos para os empregados, para que tiveran axudas económicas aparte para que eles teñen axuda do Estado. Sí, es crowdfunding, sí. Sí, bueno, é unha moi boa familia, a verdade. Entón, o equipo todo está encantado con eles, Fraga está encantado con eles. Eu estou encantada porque o máis fácil houbera sido prostituir, entre comillas, a cociña galega, non? Gracias a que teñen ese amor pola terra, non? É que iso é maravilloso, claro. Pais por as súas raíces, non? É xente que mantén esa esencia galega, non? Eu creo que o maior valor de Tomiño, aparte de que se come moi rico, de que a xente espectacular, é que mantén a esencia de Galicia. Non? E sei que, ademais, non vai a cambiar, porque eles non o van a permitir, non? Ese é o bo. Pois aí está o Tomiño dende logo en Nova York. Eu coñezo en Nova York, coñezo a José Andrés e a Lucía Freitas. O sea que, mira, o sea, o teño claro. Lucía, e voltando aquí, claro, esa última vez que falamos ti máis eu, falábamos da chegada do que imagino que nunha profesional como a ti, loitadora, e que tiñas claro na túa cabeza o que querías, era que chegara a estrela, que como ben dis, esa estrela tamén permite que ti estés pensando agora en como planificar a volta e toda a historia, non? Significou moito para ti, evidentemente. Sí. Significou, mira, xente, todo o mundo che di o mesmo. Porque a estrella, bueno, a presión... Eu lle digo, pois eu debo ser a única que non noto a presión, porque a presión a pomos nós, non a pon a estrella. Eu, todo o que poida decir do que é a miña vida desde que chegou a estrela é positivo. Eu tive máis tempo para o meu fillo, máis mans, máis equipo, facer as cousas mellor, cada día máis. Entón, para min é todo positivo. Non trouxo a miña vida algo que poida decir que me ten unha tensión, un medo, un non. Non, porque a mí, antes de que chegase a estrela, ese ano que hubo, dende a reforma hasta que chegou a estrela, eu xa sentía que tiña estrela. Porque estaba feliz co que facía. Cando non tes medios, cando non tes mans, cando non tes espacio, cando non tes... É moi fastidiado, porque se tens unha persona que te exixes moito e non chegas, é vivir frustrada. Eu hai moitísimos anos que vivín moi frustrada, e por eso tamén antes tiña outro humor, non? Sí. Porque era frustración. Porque non chegaba o que quería, sabes? E porque ti eres moi exixente contigo, e creo que eso é unha realidade. Eres tremendamente exixente. En cada cousa que faz, en cada elemento que pos, no que te pos a traballar, en cada prato que sacas, mesmo nunha tapa, eres tremendamente exixente, non? Entón, imagino que tamén é certo que a ver... que tes un pouco máis equilibrada esa autoexigencia, non? Quero dicir, eu creo que chegaches a un punto non que xa sabes perfectamente do que eres capaz, non? E iso tamén che dá unha tranquilidade, non? Porque cando tes unha autoexigencia continua na que non estás nunca contenta de todo co que faz, eso tamén podese convertir tamén en un lastre, non? Vives amargada. Eu vivín amargada moitos anos, porque non chegaba. E agora mesmo é o que che digo, incluso cando se pode torcer algún problema, é como... non pasa nada, sabes? Ese é o cambio de actitude. A serenidade. Non pasa nada. Cámbiase. Eu moitas veces... Eu sempre digo que os meus rapaces non teño que reñir nin decir as cousas non están ben así ou tal, porque eles mesmos teñen esa autoexigencia, non? Pero se algún momento hai que... Eles o pasan peor que a min, non? É como... Non pasa nada. A primeira que se ríe do fallo son eu. Non pasa nada. Mira, pois, eu que sei, non sei, intento sacarlle humor, intento sacarlle importancia porque sei que eles son como a min, entendes? Non fai falta que lles meta dedo no ollo, xa sometes, xa menos os cometes, non? Bueno, sí, a verdad que tamén a madurez, supoño que hai que madurar, non? Sigue sendo un... É todo un cóctel de cousas, non? Por un lado, a madurez, por outro lado, esa madurez fixo que eu me aprendese a querer, ¿no? Aprendese a valorar, a vivir comigo misma, ¿no? O meu neno, ¿no? Decir, non sei, non podo pedir máis na vida, ¿no? Entón, todo ese cóctel fai que se seas unha persona completamente diferente. No traballo, na vida, nada é tan terrible, ¿no? Sabes o que pasa? Que eu son dos que creo que cando traes unha persoa ao mundo é cando te das conta que és capaz de facer calquer cousa. Sí. Eu creo que esa é a clave.
de todo. E ti date conta que ademais eu treixo unha persona ao mundo e ademais soa, sabes? Afrontándome a todo, moita xente que me decía que non iba a ser capaz, que non sei que, é como non podo estar máis feliz. E orgullosa. E orgullosa. E orgullosa. Volto un momentiño os comentarios da xente. Hai un señor aí, un tal Juan Manuel Crujeiras, que di ole Lucía, que estaba estos días con nós. Que teño unha tortilla pendente para el, que xa fixen o vídeo, pero teño que arranxar, que non hai onde collelo. Juan, xa che manda a tortilla, non te preocupes, Xa vin que fixeches outro día coas patatas bonilla que teño aí guardadas tamén para facer a miña, Ana Lago, a directora do Oca Praia de Foz, que di, sin dúbida, o amor e o equipo son a base de todo, sen dúbida, eres un gran referente como profesional e como persoa. Inés Carcacía, que di, Tomiño, estiven eu cando fomos de viaxe a Nova York, aplaude aí como a unha tola, imagínate. Di Bego Río que tes que estar super orgullosa de ti, eu creo que é así. Arancha, non sei que puso por aquí, bueno, estaba saudando, estaba contestando a Juan Manuel Crujeiras. Bueno, hai unha clave fundamental neste último ano especialmente, e ademais era unha das cousas que tiña pendiente de que dicen, a ver se cando buscamos un hueco e charlamos e facemos unha entrevista, porque estou tremendamente apaixoado e expectante desa conexión túa con Xapón, que eu creo que está marcando unha nova época de Lucía Freitas. Sí, eu penso que a nova época son os viaxes en xeral, non? Sí. Porque é como salir... Bueno, vouche contar como comezou a miña conexión con Xapón, porque destas cousas que di, eu teño que facer un Netflix. Pensade que a miña vida é a hostia. Bueno, fai como... Pois mira, non tiña eu a Mau. Fai 4 anos e medio, non? 4 anos e medio, máis ou menos. Veu unha xaponesa a comer o meu restaurante. Me acordo que ainda tiña menú do día. Aparte viña con Manllo de Mar do Embero, que estaba facendo unha reportaxe. Bueno, estaba nervosísima porque, claro, daquela tiña menú do día, cada vez que me viña alguén especial era merda. Claro. Era como dar 35 persoas e a vez manexar un degustación, non? Era como, bueno, por eso vivía con esa frustración. Esa tensión, efectivamente. Comeu, gustoulle moitísimo, moitísimo. Logo salín a falar con ela mesa, mira que daquela non salía, pero vamos, nin de coña, pero claro, como mira con Manllo e demais, e digo, bueno, pois teño que salir. E comecei a falar con ela, e claro, para mí, Japón era un sono. Bueno, naquel momento era un sono poder salir do país, de España. Sí, claro, básicamente. Levaba 8 anos no restaurante, sen salir, o sea, sen ir de ningún lado de vacación, sen facer nada. Entón eu lle comentei, lle dixen que, jolín, que o meu sono era poder ir a Japón, como algo de decir... E, bueno, como houve conexión, porque eu teño a sorte de que, non sei, conecto moi rápido coa xente que como a min, non? Hai como saltan chispas. E me prometeu que un día me iba a levar. Vale, que dai, marchou, a semana seguinte me chegaron os libros de cociña xaponesa, eu claro, decía, hostia, normalmente xente que che vende, que che regala a orella hai moita, non? Claro. Pero houve unha conexión, comezamos a falar polo Facebook, houve algo. Anos despois, non sei se foron 2 anos máis tarde ou 3, 2 anos, por aí. Bueno, non son moi boa para as datas. Me chama un día e me di, vou a traerte a Japón. E hostia, sí, vou organizar un congreso en Hakodate, que é un congreso moi importante que hai ali, de gastronomía, e quero que sexas a primeira muller invitada ali. Buah, imagínate, para mí. A primeira muller invitada. Sí. Entón, para min foi, porque ela é como a min, en Xapón. O sea, ela escribe de gastronomía, ela vive moitos anos en España, de feito está casada con un español, ensina clases de cociña española. Entón, sempre impulsa moitísimo o tema da muller, porque ali sí que está un poquinho máis fastidiado que aquí, non? Claro. Entón, collín e marchei para lá, bueno, o viaxe da miña vida, imagínate. Xapón, fomos a todos os sitios, probamos de todo, estuve o bo é que estuvemos moito por provincias, non? Inda que tamén estivemos en Tokio, para min a esencia de Xapón, máis alá de Tokio, de Kyoto, de Osaka, son as provincias, non? Claro. Sí. Coñecer a xente. Estas viaxes que eu teño son super especiais, porque coñeces
os cociñeiros, entras nas súas cociñas, estás cos produtores, estás coas mulleres mariscadoras, esa xente ademais se desvive, non? Bueno, ese foi o primeiro viaxe, logo houve outro máis, e xa levo, non sei, 4 levo, este ano iba a ter 2 máis, e a verdade é que a conexión é moi grande, primeiro porque tamén o que me serviu foi para facerme coñecida ali, para crear interese, a xente ve moitísimos xaponeses no meu restaurante, para que cheguen cociñeiros xaponeses, así chegou Manami, que esa é como outra Marta, non? Manami chegou á miña vida e nunca máis vai sair dela, non? Tivo que marchar, foi unha historia moi dura, moi difícil, porque tivo que marchar da noite ao día por un erro burocrático, pero era a miña man dereita, non? Era como sen falar xaponés, chegou sen falar, perdón, nin español, nen inglés. Non só sabía xaponés. Entón, imagínate. Como fixechedes? Pois o idioma da cociña, e ademais tiven a sorte que cando chegou eu trouxena a vivir comigo, entón houve un... Non sei. Aparte, eu teño a sorte que todos os xaponeses que coñezo que veñen no restaurante é a antítesis do xaponés, non? Sempre pensas en algo aséptico, non? E os que eu penso son graciosos, festeiros, son amorosos, son... O sea, o que non pensas dun xaponés, non? Sí. É como se fosen todos do sur, de Andalucía, non? Teñen que estrearte todos que... Sí. Bueno, logo tiven máis xaponeses, a pena foi que agora iban a haber 2 rapazas moi tamén de Xapón para formar parte do equipo e agora quedou todo en stand-by. Claro, agora a prioridade é recuperar todo o meu equipo. Evidentemente. Pero bueno, logo fixen outro viaxe tamén para coñecer produktores, outro viaxe para facer... Sempre que vou fago algo para mulleres, non? Cursos ou algunha cena, algunha charla. A última vez, non anterior que fun a un congreso de mulleres que fixo Mari, que é a miña mamá japonesa, como eu lle chamo. Terrorista, sal de aí. Está por aí. Ai, co abuelo, hombre. Ven aquí, Mau, ven. Mirade, non é vergonzoso, como a nai. Saliu a nai. Ven. A ver. Mau, estás por aí? Ai, que pesas. Aí está, Mau, sí señor. Aí o tedes. Este é o gran culpable desta gran Lucía. Aí o tedes. Que tal? Como estás? Como estás, Mau? Bien. Veña. Veña. Vai co abuelo. Bueno, pois onde iba? Pois eso, nun dos viaxes que fixen, estiven dando unha conferencia a un mogollón de mulleres, cociñeiras, produtoras, artesanas, bueno. Entón falei un pouco do que era MEC, do que é MEC aquí en España, unha asociación de mulleres en gastronomía, no que eu participo. E, bueno, pois un pouco contei a miña historia, contei, pois, un pouco dando poder e valor a elas, non? Dicíndolle que poden chegar a onde elas queran, non? Mais alá da cultura da que proveñan, que mellor non están tan valoradas, non? E a verdade é que lles afalei, lles dicen que por que non facer unha asociación en Xapón, non? Que xuntas valemos un poquinho máis que valer non, simplemente sonamos un pouco máis, reforzamos unhas as outras. Se facemos unha cadena, se eu axudo a esta agricultora, esta artesana axuda, todas chegamos máis lonxe, non? E apoyámonos. Entón, díxenlle a Mari, que cizañei un pouco, que dixen que por que non me axudaba a facer algo así en Xapón, non? A verdade é que ela, mira que está sempre metida en moitas cousas, pero me chamou aos meses e me dixo, mira, que che parece? E xa estivo facendo todo. Entón, pois, formou o que é agora WIC, que é Woman in Gastronomy, que é a primeira asociación de mulleres na gastronomía en Xapón. Que ademais o bonito do de Xapón, que ali tes artesanas, productoras, dietistas, todo o que está vinculado co amor á gastronomía, non? Daste conta que maravilloso é pensar que conseguiches en Xapón algo que é tremendamente difícil na sociedade xaponesa, unha sociedade tremendamente patriarcal, e que a muller estivo moi desvalorizada durante moitos anos. Conseguir eso ali, eso ten que ser dun orgullo brutal, Sí, a verdade é que... E perdona,
conseguir eso ali y que aquí esté todavía costando tanto conseguirlo. Sí, bueno, aquí, por exemplo, MEC xa leva un tempo funcionando, pero son asociacións diferentes. Son diferentes. Teñen outra maneira de entender o que é unha asociación, non? Eles van máis por esa cadea que eu che digo, non? Esa cadea é máis real en Xapón. Aquí é máis cociñeiras, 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 e ali é diferente. Non sei, a min me emociona moitísimo porque é unha muller que ayuda a unha muller, é outra muller que axuda a outra muller, é outra. E a min me enche de orgullo, a verdade. En outubro tiña un viaxe a Xapón para facer un evento e unha conferencia, pero, bueno, sei se poderá ser ou non. Pero, bueno, desde logo a semilla está plantada, que é o maior orgullo que poda haber. Logo o resto son elas as que fan todo. Daste conta que xa tes un legado, non? Sí, eres consciente. Sí. Pero creo que para eso estamos na vida, non? Non para cociñar. Cociñar está moi ben, é moi bonito, eu o necesito como oxígeno. Pero o importante da vida é deixar poso, é axudar a xente, é axudar a crecer ti, aportar, deixar legado, é o que, senón para que estamos na vida, non? Penso eu, non sei. Eu teño a sorte, sempre digo que todo o que te estou contando é sorte. O sea, desde a periodista xaponesa que veu a comer, aos americanos... Sí, pero mira, a sorte, xa decía un sabio, que ahora non lembro quen era, que a sorte ten que pillarte traballando. Sí, evidentemente. Así que a sorte é un elemento que podeche pillar no momento que non é e te pasa de largo. Pero a sorte ten que pillarte porque tes un traballo feito detrás e estás traballando. Co cual, o factor sorte si está aí, pero, ollo, é un elemento máis, Sí, pero hai moita xente con talento, moitísima xente con talento, como moitísimo máis talento que a min, e non tiveron esas oportunidades de viaxar, de coñecer esta xente, de ter estas experiencias, por eso sinto que son unha privilegiada, non? Que tiven moita sorte, dentro de todo o traballo, pero traballadores como a min hai moitos. Normalmente na cociña, se queres facer as cousas ben, tens que deixar a vida, non hai outra maneira, non hai... De momento non hai ningunha ecuación que... Sí, que implique pouco esforzo e moito éxito. Sí. Eso hai... Porque neste sector tamén hai moita xente que te regala o oído, verdad? Ah, sí, eso sí. Pero a mí non me gusta nada, porque non me... Xa o sei, pero é así, non? Sí, sobre todo... E sabes que me pasa? Que eu son super... Teño algo heredado da miña nai que non é nada bo. Eu me creo todo o que pasa por non, sabes? É como... Confío moito na xente. Moitísimo. E levo uns paus, sabes? A verdade é que sí, porque hai moita xente que se che acerca polo que se che acerca, non? Bueno, supoño que a vida me irá ensinando, poñendo un pouco no sitio, pero eu son super confiada. E sí que hai moita xente, pois, moi interesada. Pero bueno, teño o meu irmán que é o meu pitbull. Ves, menos mal que o teu irmán está aí o loro e todo eso. Quería decirche, antes, porque había unha pregunta de Miguel, non me olvidei da pregunta que facías antes, pero quería traela precisamente na conversa na que estábamos con Xapón. Preguntaba a Miguel Garea de Biscato que cal era a percepción que teñen os xaponeses da nosa gastronomía, da nosa cociña, da cociña que ti levas ali. Da nosa gastronomía, da gastronomía galega ou da miña? Bueno, da túa e ao mesmo tempo tamén non sei se paralelamente tamén a da galega. Que coñecen da nosa gastronomía ou que percepción teñen? Porque por desgracia, a gastronomía galega en Xapón de momento non se coñece todo o que se ten que coñecer. Non se coñece. Hai xaponeses que veñen aquí, pero vos dadevos conta. Algo que a mí me chocou moitísimo cando fun a Xapón era cando che dan a tarxeta, os chefs, os cociñeiros que teñen o seu propio restaurante, sempre marcan cociña francesa, cociña italiana ou cociña xaponesa. Eu decía, pero non ten sentido para min que me den unha... Pero sí, así, e a minoría son de cociña xaponesa. Sí que é certo que cada vez menos, non? E hai unha nova xeración que o que fai é cociña xaponesa con influencias da italiana e da... Pero sí que é certo que teñen esos clichés de cociña francesa e cociña italiana. E San Sebastián. San Sebastián é como
é que como digas que estiveches en San Sebastián xa che miran diferente, Sí, sabes? non? Ese, claro, é unha locura, esa tarta de queixo é tarta de San Sebastián. O sea, é como da viña, o sea, imagínate. Mi madriña. É unha locura, é unha tolemia, o que ten, tamén hai moitos cociños xaponeses que estiveron formándose con grandes chefs no País Vasco. Entón, eles teñen adoración. Claro, está a San Sebastián Gastronómica, que van moitísimos. Está o Basque, que van moitísimos. Entón, para eles, todo o que é España, redúceno a San Sebastián. De feito, un dos meus sonos que teño é que daqui hai 15 anos a xente, con tantos que quero que veñen a traballar comigo, que aprendan daqui, da nosa cultura, pois que chegue un día dentro de 10, 15, 20 anos, que ademais desa cociña vasca, se fale tamén da cociña galega. Eso é o que, bueno, un dos pequenos obxectivos que teño na miña vida, non? Un detalle. E da túa cociña, que percepción teñen ali? Eles teñen a percepción de que é unha cocina moi japonesa, Sí. pero no visual, non? Porque son moi mosca cojonera, emplatando, son moi, non sei, ten que ser todo moi... Tic, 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 tic. Ademais, son moi cromáticos. A miña vida son as cores, non? Entón, eles valoran moitísimo o cromatismo. Valoran moitísimo as verduras. Eu teño un mundo vegetal moi amplo, non? Por esa cercanía coa miña horta. Entón, eles eso, o que me quedo con eles é que non sei, que son moi agradecidos, tíos. Flipan tanto con todo o que comen que é unha maravilla. É unha maravilla, Sí, en ese aspecto igual teríamos que aprender máis deles, non? Hai certe, igual imagino que está en toda esa estrutura de cultura que eles teñen, de respeto, non? Si un elemento que a mí me parece sempre moi interesante, non? O seu concepto do respeto é fundamental. Aquí nos falta moito deso a veces, non? Somos un pouco como elefantes en cacharrería, non paramos nese aspecto de respetar o profesional que temos diante e esa liturxia que eles teñen para facer as cousas, que me parece maravilloso, non? Tanto para facelas como para disfrutalas. Claro, claro. Sabes? O sea, son disfrutones, de verdad, no fondo son disfrutones, non? Sí. Solo que ademais lle dan máis liturxia, é algo que me parece maravilloso. E que che está aportando a túa cociña, este contacto nestes anos con Xapón? Evidentemente, pois, todo o que ves ali, queras que non, é novo para ti, non? Hai cousas que se poden levar a cabo, cousas que non. Por exemplo, que ven usos de hikejimi, e ali o peixe non ten nada que ver en sabor, en textura, en todo, o noso, non? Son cousas que é moi difícil de levar aquí, que non me vou a ir a facer hikejimi. Eles, esa cultural, non? Eles pescan os pescados vivos, as súas lonxas, Claro. Non son caixas no chan que arrastran con peixes mortos, son piscinas cos peixes vivos, sabes? Bueno, un pouco todo. Incluso a sinxeleza que teñen, non? O sea, un pouco todo. Eu penso que todos vamos evolucionando. Eu son moi barroca. Son moi barroca, pero moi pensada a vez. Entón, eu penso que o movimento de Xapón na miña cabeza o que fai é darme outra perspectiva das cousas, non? E darme conta que, por exemplo, o vegetal da miña cociña. Eu antes podía ter un plato con unha guarnición vegetal da hostia. Pois ir a Xapón o que me valeu foi para decir, isto é un plato de por sí. Claro. Isto é un plato de por sí. As viaxes a Xapón me fixeron eso, a seguridade en min mesma tamén, a estrela tamén, porque che cambia un poquinho a xente que ven a comer ao teu restaurante, xente que valora máis eso, non que vai a decir, buah, un plato de cenouras, sabes? E non, hostia, un plato de cenouras arrincado de fai hora e media, non? Bueno, eso, moitísimo. Ademais, ten en conta que cando como teño sempre alguén de Xapón traballando comigo, pois queras que non sempre hai moita interacción. Sí que veñen para aprender de min, pero eu aprendo moitísimo deles, non? Moitísimo. Son moi enriquecedores. Mira, date conta que levamos falando 1 hora e 5 minutos, que o sepas. Vale. Non quero decir que e a cantidad de cousas que nos quedarían por falar, non? Pero creo que estamos mostrando, creo que tivemos hoxe a oportunidade de ver a Lucía dende dentro, que é sempre o que me gusta a min que neste programa, que a xente coñeza as persoas, non? Porque ao final parece que todo está simplemente nun nombre, non? Pero é unha persoa detrás que a min sempre dicen que teño moito respeto e admiración por ti, por
por ese xeito de evolucionar que tiveches, por esa forma de pensar e de ter as cousas claras, non? Teño un par de preguntiñas máis que facerche, pero aquí hai un momento neste programa que é un pouco así que para descolocar o invitado, vale? Uf. Nos temos... Me vas cantar. Non, que va. Mira, eu teño aquí unha sección neste programa, teño, para que vexas que ainda que faga dentro da cociña da miña casa, teño unha redacción, unha redacción na que temos o noso departamento de test e cuestionarios, vale? Entón, ali temos a nosa responsable de test e cuestionarios, que espero que este atenta para coller a chamada. Este é o momento realmente... Ti tranquila, que igual vai haber un momento na pantalla, pero estás incorporando a charla. Vale. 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 Ti sigues véndome, non? Sí, sí. Vale. Entón, imos a ver si... estamos chamando a nosa querida compañeira Adriana Lom. Aí está. Aí está. Hola, Adriana. Non te escoitamos, Adriana. Non te escoitamos. Que fixeches? A ver, poderíamos facer esta entrevista, poderíamos facer por señas, pero igual Lucía acaba toleando algo. Que pasa? Por que non te oímos? Pois a ver, mira aí, a ver. Volvo a chamar outra vez. Chámote... que espere. Bueno, Lucía, mentras tanto explícoche que Adriana Lomba está no noso departamento... No te oímos. Noso departamento de test e cuestionarios, vale? Entón, este é o momento no que chegan as preguntas de Adriana, que nunca sabemos moi ben por onde van a tirar, vale? Pero que non teñen nada que ver coas preguntas que che estou facendo eu agora, vale? Espera, sigo dudando de que isto se poda facer por señas, o sea que facemos unha cousa. Volvo a... Tens cortado o micro, que se veia aí o micro. Mira, está cortado el micro. Sí, aí pongo o micro. Claro, tienes el micro cortado. No, pues nada, ahora non, pero non se descoita. A ver, ¿dónde está el fontanero? Adriana, por favor. ¿El fontanero dónde está? Tú. Bueno, mira, cuelgo y vuelvo a llamarte otra vez. ¿Vale? Bueno, nada, aquí sempre ten que pasar así alguna destas cousas, para que gañen emoción isto, vale? Entón, imos a volver a chamar, a ver se hai sorte, desta chamada a nosa querida Adriana Lomba, que como sempre nos aporta ese punto diferente a esta charla. A ver, vamos a intentarlo ahora. E que aparte isto do Skype, que por certo estamos recuperando o Skype, que estaba completamente abandonado, casi non utilizaba ninguén xa, a estas alturas. A ver, Adriana, vamos a cruzar os dedos a pensar que Adriana funcionará, a ver si o fontanero arreglou algo aí. Hola. Adriana. Adriana. No te oímos. No te oímos. Mira la configuración. A ver, espera. Espera, que voy a apuntar ahora. Ti espera que esto vaya a ser... Un minuto, vale. Cuelgo yo, ¿no? Vale, y me avisas, ¿cómo hacemos? ¿Me avisas? ¿Qué hacemos? En un minuto te llamo. En un minuto te llamo. Vale. ¿Ves? Esto es como cuando hablabas tú con el japonés. ¿Te das cuenta, no? Bueno, mientras tanto, Lucía, sí es cierto que estos días estamos un pouco... Estades aproveitando, imagino, que para contar as cousas que estades a facer. Fixeches xa moitas entrevistas por videoconferencia ou... Pois non, xa te digo, tiña todo... O sea, cancelei. Sí que me pidieron moitas, dixen que non a todas. Onte foi? Onte tive unha con bueno, un psicólogo que hai, digo, que se chama Diego Novoa, sí. Que é amigo dun amigo, digo, bueno, pois veña, pa diante. Me colleu con bon humor, ese día me dixo, veña, mañan teño un outro. Ese día, bueno, vai. Mais que nada porque tamén comecei a pensar o proxecto novo e demais, entón, como que floreceu en min o que estaba un poquinho dormido, non? Que fixen isto e agora ti. Pero a verdade é que teño todo, absolutamente todo pausado, porque cando non teño o momento de ser o que son eu, non me gusta transmitir, non? Non sei, creo que hai que falar para dar cousas positivas a xente, dar alento a xente, para cando ti mesma non sintes que tes esa forza interior. Sí, claro, está claro.
E tes claro a reconversión ou os pasos que ides a dar, porque realmente non está claro todavía cales van a ser as normativas nin as... Non hai nada claro. O que teño claro é que eu necesito cociñar. Eu necesito cociñar, un pouco de terapia ocupacional, non? E o que decidín esta semana foi que vou a volver a cociñar, que vou a cociñar as fins de semana para delivery, e nada máis, seguir facendo o que sei, que é cociñar, que é o que fai feliz a xente e o que me fai feliz a min. Entón, pois, vou a facer o formato de lume, o sea, a miña cociña máis informal, porque penso que agora mesmo é a que máis me pode encaixar a min para facer, para levar, que nada, vou a ir a Tafona a cociñar para pouquiña xente, sí que é certo que cociñarei vermes, sábado e domingo para máximo 10 casas, porque vou a estar eu sola, como moito, se teño sorte, podo, se as cousas van ben, recuperarei a Martiña, que o meu amor, estaremos as dúas xuntas cociñando, pero nun comezo vou a ser eu, nada, facer un pouco, porque a verdade é que todo isto me daba volta, non? Porque teño moitísimas cousas na horta. Claro, oi, espera. A ver, habla. Habla. ¿Me oyes? Sí, pero baja el live, que si no te oímos doble. Con retardo. Una cosa te voy a decir. Vas a decir que... García, Sí. perdóname, Lucía, un momentito eso, ¿eh? Sí, dime, Adriana Lomba, dime. Yo no necesito a ningún fontanero para que me arregle nada, que soy autosuficiente, Ay. querido. O sea que, por favor, asegúrese bien de que yo no sé hacer algo antes de mandarme... ¿Sabe usted, señorita Lomba, que nunca he dudado ni un solo momento de su capacidad, pero seguramente el fontanero metió la gamba y lo dejó estropeado para usted? No lo arregles ahora que no pueda. A ver, centrémonos. Bueno, querida Lucía, te presento a Adriana Lomba. Entras en el mundo... Ahí viene el fontanero, ¿ves? O soviño. As catiras. ¿Viste Yo que... quiero un fontanero así, ¿dónde está el mío? ¿Ves que ben entrenado está? Bueno, esta é a parte na que de repente, Lucía, entras no mundo de Adriana, vale? Entón, Adriana, eu agora collo aquí o móvil, cambio o plano, e este é o teu momento, Adriana. Explícalle a Lucía onde se mete. No la asustes, hombre. A ver, Lucía, nada, es un test muy facilito, donde yo te voy a dar dos opciones y tú tienes que elegir una. Nada. Quiero decirte, Lucía, que este test de Adriana ha pasado ya a formar parte de estudios sociológicos y psicológicos de nuestro departamento de Joselix, en el que ya determina que los test de Adriana están basados en test muy importantes de carácter histórico, ¿vale? No es cierto, pero... Nada, solo quería hacer ese apunte. Continúa, por favor. Bien, correcto. Vale, vamos allá. ¿Estás preparada, Lucía? Sí, siempre. Venga. ¿Qué preferirías? ¿No tener sentido del gusto o no tener sentido del tacto? Oh. Está cantajosa. No, la respuesta más lógica es el gusto, pero te diré Pero... Bueno, no es una cuestión de lógica, yo creo, ¿no? que yo tengo un hándicap en mi profesión. Y es que tengo muchas intolerancias y hay muchas cosas que no puedo comer ni probar. Vale. Entonces te diría que si me dices hace un año te diría el gusto, pero creo que se puede ser buena chef sin gusto. Una vez que tienes tu paladar psicológico bien educado y tienes una buena mano derecha que sabe cómo tienen que saber las cosas. Pero bueno, sí, el gusto. Pero te digo que a veces hay que pasar por algo que te hace ver que es importante, pero no lo es tanto. Yo cuando me pasó esto pensé que se acababa mi profesión y no es así. ¿Pero qué sería de la vida sin el tacto? También.
José es un defensor del tacto absoluto. El tacto, vale. A ver, ¿qué preferirías? ¿Tener que usar siempre zapatos de una talla menos o no poder lavarte el pelo en 2 años? Joder. Los zapatos. Esta pregunta tenía que hacérsela a una chica. Los zapatos, Lucía. Sí, sin duda alguna, además. Me encanta. Te digo más. Alguna vez me he pasado de ir a la tafona y dejarme los huecos atrás y tener que usar los de Martita, que tiene una talla menos, tener que ir así todo el servicio. Así que ya estoy un poco... Ya tengo mis prácticas hechas. Vale, fenomenal. Venga, ¿qué prefieres o qué preferirías? No tener, o sea, no volver a usar desodorante o no volver a usar colonia. Yo no uso colonia. Entonces la tienes muy fácil. No uso colonia. Soy una enferma de los olores. No soporto los olores muy fuertes. Bueno, las hay de todo tipo. Yo es que soy muy fan, entonces... Me hace estornudar. Entonces, a ver, para la primera cita a lo mejor he hecho un poquito aquí, pero... Vale, nos quedamos con eso delante, entonces. A ver, ¿qué prefieres? ¿Llorar siempre que pasa algo bueno o reír siempre que pasa algo malo? Reír siempre que pasa algo malo. Vale. Muy clara, tenías esa, sí señor. Vale. ¿Qué prefieres? ¿No poder calmar la sed, bebas lo que bebas? ¿O no poder calmar el hambre, comas lo que comas? Joder. La segunda, el hambre. Pero por el engordo, no por otra cosa. Es que lo pensaba en mi culo, no vayas a pensar. A ver, yo os voy a confesar. Cuando hice esta, yo dije, a ver, yo tengo clarísimo que querría la segunda, pero si no engordarse, sería fantástico. No poder calmar el hambre. Vale, estamos de acuerdo. ¿Qué preferirías? ¿No sentir nunca más los sabores salados o no sentir nunca más los sabores dulces? Qué fácil te lo estoy poniendo, qué mal me parece. A ver, yo creo que la última. ¿Qué preferirías? ¿Pentollo con nocilla o pulpo con crema de cacahuete? Se sabía que tenía que venir alguna así. Con cacahuete. ¿Sí? Joder, el centollo y el cacahuete encajan muy bien, ¿te das cuenta? Pero centollo nocilla no, goño. Bueno, ahí no Pero os sé. diré quizá cuando iba en Parvulitos, yo me acuerdo que de aquellas estaba de moda hacerse los bocatas de chorizo Con nocilla. Y yo, de hecho, hubo un snack que tuve hace 2 años así, que era el pan con chocolatito y chorizo, que era como un pan hojaldrado, así como una caracola, que estaba relleno con una mantequilla que hacíamos con chorizo y llevaba haba de cacao para que se fuera ese conjunto. La gente se reía porque, claro, no se acordaba de eso. Claro, como te le recuerdas a que es verdad, que eso lo hicimos todos. Claro. Es una gozada, pero lo hicimos todos. Sí. Bueno, pues hasta aquí el test de Adriana, que es siempre este punto que nos da antes de terminar las entrevistas para también descubrir un poco esa percepción que el otro día, y lo digo en serio, nuestro querido José Lix estudiaba, hablaba que hay un psicólogo muy famoso, que hay un libro además muy importante, en el que hablaba de que este tipo de test lo que transmitía era el conseguir dar 2 opciones malas para ver qué opción menos mala escogía la persona. Y hay estudios sobre eso. Y aquí tenemos, ¿te das cuenta? En nuestro departamento de test y cuestionarios. Que esto es la bomba. Bueno, querida Adriana, gracias un día más. Me alegro de verte.
Gracias a vosotros. Gracias. Diga al fontanero que prepare la cena, que se deje de hostias. Está en ello, está en Vale. ello. Está en ello. Cuelga tú. Cuelga tu tonti. Adiós. Chao. Nuestra querida Adriana Loma, como siempre un placer charlar con ella. Bueno, pois isto é sempre un poquinho para que ao final da nosa entrevista sexa un pouco máis distendido, non? Antes de despedirme de ti, hoxe, Lucía, cal é o teu maior defecto e a tua maior virtude? Mi maior defecto, pues penso que o que se decía que heredei da miña nai, ser demasiado confiada sí, faltame un pouco de picardía. Sí. A verdade é que iso é un defecto porque non caio da burra, o sea, non sigo, pum, pero bueno, é un defecto bo, así que non o vou a cambiar. O sea, é algún defecto que sei que teño, pero que non vou a cambiar porque vou telo. A cuestión é saber elexir as persoas que se cruzan no teu camiño. Efectivamente. E virtude? Son moi maternalista, amorosa, protectora. Moito. Me preocupa moitísimo da xente e de facelo sentir ben. Mola. Que é o primeiro que vas a facer cando salgas? Cando salgas sin que sexas furtiva, quero decir. Pois para min irme a tomar o vermú cos meus compañeiros de traballo é o primeirísimo, sen dúbida alguna. Porque o resto, bueno, pois queiras que non, teño todo aquí na miña casa, non? O que me falta é esa familia de diario que é o meu equipo. Desexo de verdade que chegue pronto ese momento, desexo de verdade que chegue o momento de que nos podamos volver a ver en persoa, e que todo isto, este pesadelo remate canto antes, e sobre todo que remate con todo o que creo que levamos xa aprendido nestes 40 e pico días, que eu creo que iso é importante. Si conseguimos sacar en limpo esas cousas que agora mesmo estamos valorando e que temos claras esas prioridades na nosa cabeza, eu agardo que eso sirva un pouco para todos, non? Sempre quero ser un tipo optimista e así vou a seguir pensando, non? E eu estou convencido de que en outubro vas a Xapón. Mira que optimistas son, Oxalá. Daste conta? Querida Lucía, moitísimas gracias por este ratiño e por relaxarte un rato con nós. Agardo que disfrutaras deste ratiño. Moito, a verdade que sí. A verdade que sí. E que teño ganas de que nos vexamos pronto, Vale. Vémonos pronto. Bueno, un bico grandísimo. Gran Lucía Meña, Freitas. gracias a todos. Hasta logo. Xa colga a ti, vale? Vale. Chao. Chao. A gran Lucía Freitas. Que gozada este ratiño con ela e coñecera un pouco mellor. Eu creo que eso valía a pena, non? E ao final, pois, eso, pues agardamos uns días dende que yo propusemos pois para poder charlar con ela con calma. Bueno, agora toca, por favor, moita atención, vale? Moita atención a todos. Suso, si estás por aí, perdóame que hoxe nos retrasamos un poquinho. Suso Martínez, enseguida falamos contigo, vale? Pero teño, como decía, hoxe temos que facer unha sorpresa moi especial para un colaborador deste programa. Creo que enseguida ides a saber que colaborador é, vale? Preparadevos para despois acompañarnos virtualmente. Moita atención, Imos alá. Hola, tengo que hacer un importante comunicado. He logrado escaparme de los zombies gracias a los consejos de José Lix y utilizando los 5 sentidos, pero hay algo que hoy no sabe. Cumpleaños feliz, cumpleaños feliz, te deseamos, Josiño, cumpleaños feliz. Feliz cumpleaños, José Lix. Ya sabes, amigo, es la condición humana.
Bueno, pois... Esa era... Esperad, ui, Dios, que se repite. Perdón. Esa era a sorpresa de hoxe, porque o noso querido José Luis Alcántara, José Lix, está de cumpleanos. Querido José, si estás por aí, pois como ben decían aí Elena e Laura, feliz cumpleanos, querido amigo. Xa sabes que a condición humana é así, e nos gusta dar sorpresas, non? Tamén é parte da condición humana. E agradecerte a túa colaboración todas as semanas, agradecerte os ratos que nos regalas e agradecerte outras moitas cousas que a nivel persoal xa sabes. Así que moitísimas felicidades, querido José Lix. Aí estaba esa felicitación. Imos a conectar con o noso querido Suso Martínez, que o pobre xa debe de estar o home pensando en que nos olvidamos del, ni moito menos, parte fundamental. José Lix, felicidades. A ver, estamos chamando a Suso Martínez, chega o noso concurso. Don Suso Martínez, como estamos? Saúdos cordiais, compañeiro. Conectamos co estadio de Riazor. Adiante, Suso Martínez. Pues aquí todo igual, compañero. Todo igual, todo igual. Fútbol brilla por su ausencia. Muy bueno. ¿Cómo estás, querido compañeiro? Muy bien, muy bien. Ben. Muy bien. Bueno. Hai que estar. Hoxe pola tarde falaba da Santa Compaña. Mi Unha madriña santa compaña, ademais, porque escoitaríades falar de santas compañas, pois os primos, os primos xa non tanto, os avós, as aboas, pero hai poucas santas compañas que estean recollidas. É dicir, alguén dixo que veu a Santa Compaña. Bueno, pois, sí, concretamente a da Santa Compaña que comentábamos hoxe na miña historia, que veu un que viña da feira, dende as Pontes, veu no ano 1818-1819, así o testimonhou no diante... Había un pleito aí, está recollido nun pleito. A Santa Compaña de San Xulián do Freixo. Do Freixo, sí, señor. Bueno, querido Suso, imos ao lío. Vamos a cambiar o plano, porque primeiro temos que decir cal era esa persoaxe de onte. Ese vikingo, ese normando. Pois era o rei do mar, que así é o título, Gunderedo. Gunderedo. Oye, que cuidado que a xente investigou duramente, que puxeron todos os nomes posibles que tiña Gunderedo, Bueno, de feito, imos a facer o noso sorteo. Lembrade que hoxe sorteamos esa peza de artesanía da nosa querida Lucía Sebane de Artesanía do Caurel, vale? E aquí están os acertantes. Mira, temos a Rocío Rivera Seara, a Bego Río, a Carmen López Rodríguez, a Elena Barreiro, a Ángel Rapado, a Esther Ordóñez, a Antía Blanco Ordóñez, Juan José Castaño, Susi Gesto, Maite Viñas e Laura Barreiro, vale? Entón, imos con o noso proceso habitual, imos a poñernos aquí... Ai, que se me vai. Poñemos un, vale? Aí o tedes, sabedes? Vai a sair o premiado ou premiada aí. E o premio é... Non me lo puedo creer. Elena Barreiro, que se volve a levar outro premio. Isto é unha barbaridade. Eu prometo que isto está aquí, como vedes, aquí non toco nada. Elena Barreiro, que se leva esa artesanía do Caurel. Elena, vas ter que deixar de participar algún día para que non pase isto, porque non pode ser. Bueno, pois aí está o premio de esa artesanía do Caurel para Elena Barreiro. Voume aquí para ir a xunto o noso... Bueno, hoxe, antes de que coñezamos o personaxe de hoxe, lembrade que se vai a sortear mañán unha maravillosa noite nun maravilloso lugar ubicado en Vilariño de Conso e máis concretamente en Entrecinsa. Unha noite para dúas persoas en Casa de Anamá, unha verdadeira xoia maravillosa, un lugar onde cando entras non queres sair. Bueno, pois eso é o que imos a sortear mañán, así que imagino que a persoaxe de hoxe estará á altura, como sempre está á altura
destos premios maravillosos que estamos sorteando estos días de verdade, porque eu creo que temos moitísima sorte, e eu aproveito para agradecer de verdade a todas as persoas que están donando os premios, a todos os amigos que están donando premios para este concurso, para este confinamento con Comer e Falar Live. De verdade, moitísimas grazas de corazón. Unha vez dito isto, chega o momento de decir que, señoras e señores, hoxe, en Comer e Falar Live, Suso Martínez convírtese en... Pois... Vamos allá, vamos a contar... Vamos a contar... Isto é verídico, isto pasaba moito a un rapaz. Estaba no instituto cando estaba eu, non vou dicir nin donde, nin que ano tal, e poñase moi nervioso, entón cando eu presionaba, facía. Vamos a centrarnos. Vamos a contar un cuentos, porque usted es muy amigo de los cuentos, así que contemos un cuento. Y por cierto, no hay nadie en toda la monarquía que cuente los cuentos como yo. Así que antes de que les diga 4 detalles acerca de quién soy yo, que evidentemente acertarán con inmediatez, porque como aquí quien os habla no hay nadie. Se aproximarán, sí, pero no hay nadie. Así que permítanme que os cuente un cuento, porque además hoy, esta tarde-noche, está de cuentos. Esta es la historia, atención, mía. Yo fui un niño antes de ser así, antes de tener estas barbas que tengo. Yo fui un niño. Yo vivía en una casa en Compostela, rosa mística de Occidente, junto con mi hermana Antonia. Vivíamos los dos con nuestra Santa Madre. Y también con la criada. Non se chamaba criada. En Galicia las casas fidalgas no tienen criadas, sino que tienen generalas. Por cierto, la generala se llamaba, diga conmigo, amigo, Basilisa. Basilisa. No era meiga, pero sí sabía acerca de las cosas de las meigas. Pero Basilisa, no era una meiga. Atención, todos los días mi hermana Antonia entraba dentro de la catedral para rezarle a los santos. Siempre. De entre esas columnas salía la efigie inquietante de un personaje inquietante, embozado de color azul, largo, flaco. Diríase de él que era un personaje de los cuadros del Gran Greco. En el interior de los elementos llamados manos no había sangre, eran cuasi témpanos de hielo. Por cierto, las palabras de aquel estudiante, permítame que les diga que su nombre, también muy inquietante. Diga conmigo, amigo, así prolongándolo, Máximo. Máximo. Bretal de apellido, Máximo Bretal, era muy inquietante. Atención, porque cada vez que aparecía mi hermana Antonia en el interior de la catedral, Máximo Bretal tomaba su mano y sus palabras eran siempre: yo no puedo vivir así. Pero esta escena se repetía y se repetía y se repetía y se repetía. Un día sonó la puerta del pazo donde vivíamos yo, mi hermana Antonia, mi Santa Madre y Basilisa, que no era meiga, pero sí sabía acerca de las cosas las meigas. Chamaron a chamadoira. ¡Bum, bum, bum! Abrióse la puerta. ¡Atención! Era el señor... un monje. Era un monje franciscano que le dijo a mi madre estas palabras tan inquietantes también. Yo estoy aquí porque un estudiante alumno mío me ha confesado bajo secreto de confesión que está perdidamente enamorado de tu hija Antonia. Mi madre dijo: ay, Dios mío, iré a San Andrés de Teixido ofrecido, Dios mío, iré a Santa Marta de Ribarteme, Dios mío, iré a Jerusalén, Dios mío. Pero atención, las palabras del cura, del monje, fueron muy inquietantes. Sus palabras fueron: no metas a Dios en esta historia, porque Dios no tiene nada que ver entre lo que hay entre mi estudiante Máximo Bretal y
tu hija Antonia. Estas palabras son inquietantes, ¿no cree usted esto, señor? Lo son, por supuesto. Yo era niño entonces, y mi madre me envió a indagar a los franciscanos quién era ese tan extraño monje. ¿Sabes tú la respuesta que me dieron? Que no había tal monje. Sí que había, pero ya hacía 10 años que estaba fuera, probablemente en las Islas Marianas, vaya usted a saber dónde. Cuando yo le vine con esta historia a mi santa madre, mi madre se volvió loca. Pronto encamó, pero se volvió loca. Empezó a gritar, movimientos, aspavientos, giraba, gritaba, Basilisa. Decía, pero señora, tranquilícese, quítame este gato, Basilisa, decía mi madre. Quítame este gato, Basilisa. Ella imaginaba que un gato estuviese arañando. Quítame este gato, Basilisa. No hay gato ninguno, señora. Quítame este gato. Cuando de pronto yo entraba en la alcoba, recuerden que yo era un niño. Y cada vez que ocurría esto, cada vez que yo entraba de entre las sábanas de la cama de mi madre, salía un gato negro. Por cierto, Basilisa, que no era bruja, pero sí sabía acerca de las cosas. Las brujas tuvo tiempo para agarrar el elemento llamado tijera. Y ni tuvo tiempo de cortarle un cacho de oreja del gato. Es que Basilisa era cojonuda. Tanto es así que el gato salió de la alcoba dando gritos. Esta escena se volvió a repetir 30 o 40, quién sabe, minutos después. Mi madre volvióse loca. ¡Quítame este gato de encima! ¡Quítame este gato de encima! No hay gato ninguno, señor. ¡Quítame este gato de encima! De pronto volví a entrar yo, que era entonces un niño, pero esta vez no salió gato ninguno. Horas después mi madre fallecía. Volvió a sonar la puerta del pazo. ¡Bum! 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 Abrióse la puerta. Esta vez era la hermana de mi madre. Tía, sus palabras fueron: estoy aquí para clausurar este pazo. Este pazo está maldito. Tú y tu hermana Antonia os venís conmigo al pazo de la aldea, a Vilariño de Conso, porque este pazo está maldito. Vámonos todos de aquí, vámonos a la montaña. Y así fue, todo estaba preparado, pusimos la carrilana, fíjese, del coche de Viña delante de la entrada, todo estaba preparado, maletas, todo equipajes, pero faltaba Antonia, tú. Antonia no aparecía por ningún sitio. Gritábamos: Antonia, Antonia, escoitábase por la rúa do Vilar. Antonia non aparecía por ningún sitio. Cuando de pronto una vieja que salía de rezarle a los santos de la catedral y que salía por la portada de las platerías, gritó, pero un grito de estos que rompe la lisión. Un grito de esa vieja. Claro, ¿qué ocurrió? La señora estaba viendo, saben ustedes que cuando salen de la catedral por la portada de las platerías se ve muy bien nuestro pazo que está justo delante, que hoy le llamáis Casa dos Coengos. Atención, gran pazo del grandísimo Clemente Fernández Sarela. Estaba viendo a mi hermana que estaba casi que espatarrada sobre el tejado del pazo. Cuando recobró el sentido y explicó como si una fuerza del otro mundo la agarrara o agarrase, que de ambas maneras se puede decir, y fuera arrastrada hasta la techumbre, como si una fuerza poderosa. Cuando recobró la salud, ya todo en orden. Nos metimos todos dentro de la carrilana y ala, empezamos nuestro viaje. Pero cuando estábamos saliendo de la plaza del hospital, hoy llamada Plaza do Obradoiro, a mi hermana se le ocurrió mirar por la ventanilla. ¿Sabe vuesa merced qué es lo que vio? ¿Qué vio? De entre una de las columnas del Colegio de Fonseca apareció la cara de un personaje inquietante, de color azul, muy largo, muy flaco, con un sombrero de 3 picos.
Era el inquietante Máximo Bretal, pero esta vez era un Máximo Bretal diferente. Tenía su cara vendada, cubierta con una venda, y a la altura de esta oreja, sangre. Máximo Bretal era el gato negro. Máximo Bretal era el maligno. Por eso no creen ustedes que en Santiago de Compostela las gentes andan siempre con los ojos bien abiertos, esperando a que se produzca el próximo milagro. Este cuento, querido amigo, es uno de mis cuentos, ¿eh? No hay mejor contador de cuentos que quien aquí os habló. Yo soy un espadachín. Yo soy un caballero que perdió un brazo igual que el manco de Lepanto, sirviendo los intereses de su majestad católica en los tórridos campos del México. Yo desciendo de un gran linaje. Yo soy un marqués del mar de Arosa. Mi hogar son las Torres de Bermúdez. Yo soy de un linaje de antigüedad contrastada y probada en las reales chancillerías de Valladolid y Granada. Yo soy de la Puebla del Deán. Yo soy de Villanueva de Arosa. Yo soy de un mundo que está en mi cabeza. Por cierto, me faltan las barbas. Decía Rubén Darío que yo tenía unas barbas como un chivo, cierto puede ser. Por cierto, soy del mar de Arousa, soy de Pontevedra, ciudad que llevo en el alma. Soy de Compostela, ciudad donde volveré y ciudad donde moriré y ciudad donde sigo durmiendo, en Boisaca. Soy madrileño, Madrid lo llevo en el alma, para pelearme. Yo a Madrid iba para pelearme y perdí mi brazo también, claro, ¿dónde si no? En Madrid. Soy romano también, me gusta Roma. A Roma voy para hablar bien italiano, que se asemeja al latín. ¿Sabes tú qué nos ocurre a todos, cuando nos morimos, amigo? ¿Qué? Dios en su magnificencia aparece. Entonces estamos todos un poquito acongojados, porque imagínate tú, Dios, no veo mismo verlo en una iglesia que verlo en persona. Y la pregunta de Dios, que habla en italiano, claro, no sé si sabía, no sabían ustedes, Dios habla en italiano inicialmente, luego cambia, pero inicialmente habla en italiano. Y la pregunta es, ¿tú come sei morto? Y cada uno tiene que explicar como palmó. Y dependiendo de eso, si uno ha vivido con vituperio o no, pues pasa al paraíso o no. Yo estoy a medio camino. Ni estoy ni en el paraíso ni en el infierno, porque como yo no hay dos. Soy el señor del Caramiñal y también el duque de Vieixín. ¿Quién soy yo? Bueno, pois aí queda a pregunta, como sempre, con Suso Martínez. Quen é el hoxe? Sempre preguntareime si Suso Martínez... Moloucho conto, moloucho conto. Moloume moito. Eu sempre digo si Suso... Dime. A casa existe, é a que está ali nas platerías, Efectivamente. Decía eu que... O sea, existe a casa, pero dentro non hai nada, hai apenas un metriño. Un metro de casa, efectivamente. Bueno, eu sempre digo si Suso terá personalidade múltiple. O sea, a mí me pasa, sabes, non sei se te acordas da serie Batman. Sí. Esta que veíamos que o tío estaba gordo, que iba dentro dun pijama. Sí, o ¿no? pingüino. Se peleaba, entonces cada vez que había que tal, había unha onomatopeya que poñía boom, bim, bam, boom. Non me acordo agora como se chamaba o actor, pero hai unha enfermidade que se chama o mal de Johnson ou algo así, que significa que te metes tanto no papel que acabas trallado, acabas pensando que Batman, que foi o que lle pasou a ese señor, pode ser, que o tipo acabou pensando que era Batman. Sabes a vantaxe? Pues sabes a vantaxe que temos ti máis eu?
é que xa estábamos todos antes. Pásanos como os anticorpos, ¿no? Claro. Xa cogimos o coronavirus de antes, entonces non hai nada tal. Correcto. Un grandísimo, como sempre, Suso Martínez. Ese aplauso virtual para él, que creo que o merece. Grazas, Susiño, por traernos outro día máis un cachillo de historia, o que estamos aprendendo contigo, de verdade, E o di todo o mundo, e eso, de verdade, que é unha das cousas máis maravillosas que estamos facendo con este programa, que todos aprendamos tanto con xente como a ti, que é un gustazo. Así que pasa a cear, anda, que xa son horas. Eu encantado e o ben que o paso aquí, así que o pagado son eu. Ata mañá, amigos. Chao, maestro. Ata mañá. Suso Martínez, aí o tedes un día máis, un gustazo con coñecer a historia da súa man. De verdade, eu son apaixonado da historia, pero escoitar a Suso e aprender con el, para min é un verdadeiro luxo. E agardo e espero que tamén para vos así o sexa. Mañá voltamos en Comer e Falar Live. Lembrar que está este sorteo para mañán, esa noite para 2 persoas nunha maravillosa casa como é Casa de Anamá, en Entrecinsa, en Vilariño de Conso, un paraíso tamén maravilloso. Mañá voltamos con outra persoaxe de Suso, pero mañá voltamos con máis invitados. Volve José Lix, que por certo está vos de cumpleanos, un bico enorme de José Lix. A ver que pasa mañán, ten sección tamén, así que decantaremos o cumpleanos feliz ou algo. Gracias a todos e a todas, como sempre, por estar aí, por acompañarnos, por disfrutar todos xuntos. Este é o clube de Comer e Falar. Graciñas, bicos e apertas. Ata mañá.